Que maravilla de visita en estos estudios. Os imos facer a sección en galego, te parece, Antón? Por deferencia, ademais de que un idioma que utilizamos con regularidade en CIES, por deferencia, facía, eu o vin algunha vez, pero neste estudio facía 2 anos. Bueno, Antón García, que chega coa súa sección de músicos insólitos. Imos por partes, como diría Jaco Destripador. Antón, que tal, como estamos? Un placer poder estar aquí no estudio, despois de, durante tantos anos, escoitar o programa, participar no programa, pero dende o lonxe, non? E que naceu CIES, ti te fuches despois de estar un verán aquí en Vigo, e non volveches directamente, decir, por todo o tema da pandemia. E facía 2 anos, máis de 2 anos, 2 anos e medio, que Antonio García Teijeiro, que seguiu colaborando con regularidade con nós mes a mes, pero que non pisaba este estudio polo mesmo, pola pandemia. Querido Antonio, como estamos, amigo? Hola, pois moi ben, a verdade é que me apetece moito estar aquí outra vez. Isto é distinto a mí, facer a través do teléfono non che me gusta nada. E bueno, moi feliz de estar aquí con Antón, porque se nos va esa, pues, pasado mañá, non? E ver que o CIES Podcast segue moi vivo, iso para min é fundamental. Pois sí que sigue vivo. Di Antonio que ven como ouvinte, vale, ven como ouvinte, pero de cando en vez tiraremos de comodín do público, se che parece, Antón. Quen chega a esta sección deste mes dos músicos insólitos? A que nos traes? Quen escoitamos agora mesmo? Sí, hoxe temos un músico verdadeiramente insólito, porque é un músico pouco coñecido fora da súa Suecia, da súa Escandinavia natal, pero é un dos mellores, dos máis lexendarios pianistas de jazz suecos, artífice ademais dunha discografía pouco poboada, pero sempre interesante porque sempre ten moita originalidade, como podedes escoitar. Minimalismo tamén, como tamén se pode escoitar, é unha mestura de diversos estilos, especialmente o jazz e a música folclórica de Suecia, que é o que podemos escoitar neste disco que tes ti agora, Rafa, na man, que é o Jazz på svenska, que significa jazz en sueco. Nos vas falar de Jan Johansson. Sí, Jan Johansson é o pianista que toca neste disco xunto co contrabaixista Georg Riedel. Antes de falar de Jan Johansson, penso que hai que dicir, creo que é moi importante dicir que en Suecia, en Escandinavia en xeral, o jazz sempre tivo unha enorme aceptación, xa dende os inicios da súa popularización a través dos discos e a través da radio, e ao longo das décadas moitos músicos de jazz estadounidenses pasaron por Suecia, por Noruega, por Dinamarca tamén, e ali en moitos casos tocaron, gravaron, ás veces con músicos locais, e ademais algúns deles, vendo que neses países se lles aceptaba moito máis, moito mellor, algúns deles ademais sendo afroamericanos, vendo que neses países estaban mellor aceptados persoalmente e musicalmente, pois decidiron algúns ficar ali. Así que a tradición do jazz en Suecia, en Noruega, neses países é moi profunda. Aínda que parece o contrario, decir, porque nunca ou moitísimas veces, perdón, cando falamos de jazz non nos diriximos non diriximos a nosa mirada fundamentalmente a estes países. Non, pero hai moitos discos grabados neses países, nalgúns casos con músicos deses países, por exemplo, o contrabaixista Niels Henning Ørsted Pedersen, que saiu en centos e centos de discos de músicos de jazz importantes dos Estados Unidos, e ademais é que había e segue a haber unha escena musical jazzística importante neses países, e ademais seguen a gravarse discos, pero algúns dos máis grandes, xente como Ben Webster, Dexter Gordon, etc., Stan Getz, Chet Baker, todos eles actuaron e gravaron tamén pois en Suecia, en Noruega, en Escandinavia. Sí. Jan Johansson é o pianista sueco de jazz máis importante? Probablemente un dos máis importantes, pero sí, sen dúbida, o que máis influencia tivo ao longo dos anos. Pensade que só gravou durante uns 7 ou 8 anos, porque morreu moi xove no ano 1968. El naceu en Söderhamn,
Morreu con 37 anos. Sí, con 37 anos. Sempre trae músicos insólitos que... Son músicos insólitos, pero... se lles complica a vida. Pero, Antonio, pero nada lonsevos, é dicir, aquí morren todos antes dos 40 anos. É unha desgraza como outra calquera, pero bueno. Sí, neste caso, ademais, non tivo nada que ver co alcohol ou con como problemas pasou con outros músicos de drogas, insólitos. como si ocorreu noutros casos, senón porque tivo un accidente de coche camiño dun concerto en Jönköping, en Suecia, e por iso morreu. Pero naceu en Southernham, como ti dis, pois 37 anos antes, no ano 1931. Comezou a interesarse polo piano, especialmente pola música clásica. Creo que iso se pode escoitar nese primeiro tema que tivemos aquí, que era Visa from Utanmira, que simplemente significa canción de Utanmira, que é un lugar en Suecia, e despois, posteriormente, aprendería a tocar outros instrumentos. Eu estou a estudar un pouco de sueco, precisamente... Claro, que isto é audio, entón non se ve, pero é que colle o disco, o CD, e dalle a volta e leo o nome da canción e fai a traducción así sobre a marcha, digo, isto non está preparado. Non está preparado, pero é que a razón de que eu teña interés en estudar sueco, pola miña conta, ten que ver co jazz, porque eu non quero aprender sueco para falar sueco, pero sí para poder ler as notas destes discos, que este disco que aquí teño na man ten as notas en sueco, e se non aprendes sueco, pois non podes entender nada, ou bueno, podes utilizar o Google Translate. E así o fixo toda a vida. Sempre buscaba etiquetas, sempre buscaba cousas con idiomas diferentes, e el se metía nese mundo e aprendía de unha maneira increíble, con unha facilidade increíble tamén. A verdade é que agora que temos un futbolista sueco outra vez no Celta, despois de Guidetti, o mellor Antonio temos que utilizar para as traduccións. Ese Werner sí que fala ben castelán. Porque viveu en Valencia, de neno. Viveu en Valencia de neno. Sempre foi curioso entón destas cousas, Antón? Sempre foi moi curioso con iso, sempre te sorprendía. Non buscaba o fácil, o doado? Nunca. O fácil xa estaba aí, claro, para él. Pero sí que sorprendía moitísimo, pois con mil cousas. É dicir, de repente empezaba a falar alemán, quería estudiar ruso, cousas verdadeiramente alucinantes. Empezou a estudiar por fascículos ruso, despois inventou el un propio idioma. É unha persoa realmente excepcional, e o tema dos idiomas foi algo para el sempre moi prioritario. Entre outras cousas, por iso que di, porque sempre topaba unha necesidade por algo. Pois se quero ler isto, quero lelo en francés, en inglés, por suposto antes cando era ben pequeno, pero en sueco, en grego, todo o que faga falta, non? Decir, bueno, hai persoas que teñen interese pois na mecánica ou na ciencia, cousas así, e a min interesan as linguas. Sí, as linguas sempre foron unha cousa que me fascina, e, bueno, pois poden utilizarse para diferentes cousas, e unha delas pois é ler as notas en sueco de discos de jazz. Se empeza a falar portugués, crees que portugués realmente. Fíxate como era que sempre quiso marchar a Portugal só por falar. Por falar ali con alguén, con a xente. E como atope alguén por banda, pois ademais se pode tirar 2 horas falando. Mira, como no vindeiro mes salen de Estados Unidos, imos gravar a próxima entrega de os músicos insólitos, e vai estar adicado aos fados, podemos facelo en portugués. Bueno, máis eu non sabía isto, que maravilla, os fados. Sí, encántame. En agosto chegan os fados, así ese podcast. Encántame, me gusta. Será un placer, e mesmo estivemos en Lisboa hai pouco, entón, pois, sí, facemos en portugués, en galego, en inglés, como ti que. Maravilla os fados. Perdón, porque che cortamos, estabas comentando as influencias da música clásica neste primeiro tema. Sí, pero despois de comezar a tocar o piano, tamén despois aprendeu outros instrumentos, a guitarra, o acordeón, o órgano tamén. E non se interesou polo jazz até que chegou á universidade. Aí foi cando coñeceu en persoa, ademais, o saxofonista estadounidense Stan Getz, un dos máis grandes da historia do jazz. Entón comezou a interesarse xa polo jazz, polo swing, pero tamén tiña interese pola música folk sueca e pola música folk de diversos países. Desa mestura naceu este disco Jazz på svenska e outros que gravaría posteriormente. Estou lendo aquí unha cousa, e que está o gran mestre da literatura infantil e juvenil, Premio Nacional de Literatura como é Antonio García Teijeiro, pero estou lendo que
ten que ver coa serie de Pipi Calzas Largas na composición do seu tema principal. Sí, e iso ocorreu un pouco despois de gravar discos Que non ten moito que ver co que acabamos de escoitar. En principio non, pero ten un pouco máis do que semella, porque Astrid Lindgren tamén neses libros de Pipi Calzas Largas utiliza tamén elementos, non, da literatura popular. Entón, bueno, pois algo sí que se pode atopar unha conexión, pero iso ocorrería xa perto do final da súa vida, porque como comezou a ter tanta popularidade a través dos seus discos de jazz, pois cando a televisión sueca decidiu realizar esa famosa, que a min é a versión que máis me gusta da serie televisiva de Pippi Longstrump, ou Pippi Calzas Largas, pois contactaron con Jan Johansson, e foi el quen compuxo a sintonía, tamén compuxo algunha música para películas nos anos 60, pero sí, moita xente lembra a Jan Johansson en Suecia non só polo disco de jazz en sueco, senón tamén por esa sintonía. Pola sintonía, pola serie. Que máis nos queres contar? Pois xa que falamos de como el entrou na música de jazz, como comezou a mesturala coa música folk sueca, hai que dicir que foi o primeiro pianista sueco que tocou co grupo de Jazz at the Philharmonic, que era un grupo de jazz organizado por Norman Granz, un dos grandes productores da historia do jazz, pois para facer xiras polos Estados Unidos e polo mundo, utilizando algúns dos máis importantes solistas de jazz, Coleman Hawkins, Oscar Peterson, bueno, Illinois Jacquet, un sinfín de músicos, entre os que en algún intre participou ou estivo o noso amigo Jan Johansson. E as súas mellores grabacións, polas que sempre será lembrado este home de tan curta vida, por desgraza, son as que fixo nos anos 60, simplemente 7 ou 8 anos de grabacións, e o disco que escoitamos e que aquí teño na man, o Jazz på svenska, Jazz en sueco, é a súa obra mestra, sen ninguna dúbida, porque é unha revisión de algunhas tonadas populares en clave de jazz. É un disco cun sonido minimalista, só o piano de Johansson e o contrabaixo de Georg Riedel, e tivo un éxito inagardado e impresionante cando saiu no ano 1964. Ou seja, xusto cando saiu, este sí o disfrutou en vida o éxito. Sí, non chegou despois. De feito, despois de gravar este disco, como tivo tanto éxito, pois dixo, imos ver se podemos facer máis ou menos a mesma cousa con música folk doutras partes do mundo, xa non só a de Suecia, que era a que el coñecía mellor, senón que tamén fixo un disco que se chama Jazz på ruska, con melodías rusas, e despois tamén Jazz po ungerska, con melodías húngaras. En este último, o disco húngaro, aparece un dos grandes músicos de jazz de Suecia tamén, que foi o violinista Sven Asmussen. A min gustamen todos eses tres discos, son un trío perfecto de grabacións, pero estes dous, o ruso e o húngaro, non chegan á calidade, á felicidade musical deste jazz po svenska en sueco. Te das conta, Antonio, canto aprendemos aquí con Antón? Hombre, claro que sí. Saí un fillo venta avanzado, ¿no? Pero bueno, si a mí encanta me escoitalo. É un pouco friki, non? Dicen estas cosas. Sempre tira a cara para atrás, pide moito para atrás. Eu son máis de música posterior. A ti che gustou o jazz? A mí me encanta o jazz. Sí. Temos moitas afinidades. Eu con Antón teño moitas afinidades, tanto musicais como literarias, falando solamente de arte, non? E deportivas, co Celta. Bueno, por suposto, deportivas, claro, o Celta únenos, pero profundamente, non? E creo, sinceramente, que Antón é un magnífico divulgador. Creo que é unha persoa que aprendes con el cando fai os seus vídeos, vense sean literarios, vense sean musicais, e realmente... Pero te fala de literatura, te fala de música, te fala de Tintín, do que llevotes, do Celta... Sí, o seu mundo é un mundo moi rico. Dende logo, este home nunca se aburrirá na vida, porque sempre terá cousas que facer.
Eu síntome moi feliz porque Ten moito que ver a formación, Antonio. A formación que recibiu en casa, a educación que recibiu en casa. Eu creo que algo influiu. Eu creo que algo influiu porque el naceu entre libros, naceu entre música. Na miña casa, na nosa casa, sempre a música era algo que estaba soando. E el tivo unha cousa moi curiosa que rompeu un pouco os esquemas meus, en principio, porque ele sempre vai ás raíces do que lle gusta. Se lle fala de fados, vais ás raíces do fado. Se lle gusta o jazz, vais ás raíces do jazz. Se lle gusta o blues, vais ás raíces do blues. O a orixe, o por qué? A orixe. Sí, a mí sempre me interesou moito o tema de onde veñen as cousas, ¿no? O jazz soa deste xeito, por qué? Como soaban nos inicios, como foi evolucionando, cambiando ao longo do tempo, e despois tamén resulta que o jazz é eu sempre digo que o jazz é prácticamente como un labirinto, como unha tea de araña, ¿no? Porque uns músicos levan a outros que despois tocaron noutros países, despois estes músicos influíron os músicos de outros lugares, incluído, por suposto, aquí en Galicia e en España. Entón eu teño interese polo jazz, xa non só o jazz clásico dos Estados Unidos, senón despois as diferentes manifestacións jazzísticas de outros lugares, e penso que Escandinavia era un lugar moi interesante neste sentido. Antes de escoitar o último tema, unha pregunta que lle quero facer ao teu pai tamén, Antonio García Teijeiro. Antón, que queres comentar para concluir desta figura dunha persoa que morre moi novo, como dicimos, con 37 anos? Foi unha verdadeira mágoa, unha perda enorme para a música que Jan Johansson morrese camiño dun concerto en Jönköping, cando camiño dun concerto, que dramático. Un accidente de tráfico. Sí. Non é que ia á praia ou que ia a visitar uns amigos, ia a un concerto nunha cidade sueca, e ali, pois, antes de chegar, desgraciadamente, morreu nese accidente. Pero eu o que me gustaría facer é animar a xente que este a escoitar isto a que se achegue a música de Jan Johansson, porque é unha música insólita, diferente. Penso que isto dos músicos insólitos lle vai moi ben a Johansson, porque realmente non hai moitos discos de jazz como os que gravou el. Este jazz po svenska tentouse imitar por parte de outros músicos, e ninguén conseguiu, polo que sexa, chegar a calidade, a originalidade, o minimalismo, a poesía musical deste home. Entón, quen desexa chegarse, hai unha reedición en CD de jazz po svenska ou jazz en sueco, penso que do ano 2005. O disco ten 12 temas máis 4 tomas extras que non chegaron a entrar no disco original. É un disco moi diferente de calquera outra cousa que alguén poda ter escoitado, porque mestura dun xeito minimalista o jazz coa música folk, pero realmente os 12 temas que escoitamos aquí convértense case que nun poema musical que vai creando diferentes atmósferas sonoras relacionadas coa temática da canción popular sueca que está a reinventar a través do jazz. Non hai letra, pero moitos destes temas sí que tiñan letra. Entón, utilizando a temática de cada canción, pois el vai creando un sonido que ten que ver coa temática deses temas. E cando subíamos para aquí dicías que era o disco de jazz ou de piano de jazz máis vendido de toda a historia. Sí, é o disco de jazz sueco máis vendido de toda a historia. Bueno, é simplemente porque é unha obra mestra en moitos sentidos irrepetible, que eu quero animar a todos os que e a todas as que estean a escoitar esta conversa a que se acheguen a música de Jan Johansson, un disco que todavía pode atoparse con certa facilidade, e curiosamente é un músico tan recoñecido dentro de Escandinavia como é descoñecido fora dese territorio xeográfico. Entón, poñemos o noso pequeno gran
area para que por iso efectivamente para que ocupa se coñeza máis. este foco que lle pos os músicos insólitos, efectivamente por ese motivo ten esta catalogación. Agora nos presentas o tema de despedida, pero antes perdón, dúas cousas. O primeiro, temos que voltar a facer este encontro neste estudio, espero que dentro de non moito tempo, e temos que invitar a Noa tamén, que sentimos parte desta familia, temos que invitar a Noa tamén para o próximo encontro. E Antonio, que o mes que ven, se o está ocupado o faremos en setembro, cando comence o curso, e recuperaremos a sección normal xa con Antonio. Non paras, te vas a Valencia mañá. Eu quería parar. De feito, parei no mes de xuño. Pero non te deixa. Súa resignación absoluta. Sí, pensando que eles viñan, e entón, bueno, a verdad que deixei cousas, por exemplo, tiño unha invitación para setembro para Cuba, pero decidín non aceptala porque de xuño para setembro non se pode preparar unha cousa así. Sí, pero bueno, logo se orden cousas e non podes dicir que non. Por exemplo, estas xornadas Jaleo, que chamanse Jaleo, pero é un acrónimo, xornadas de educación e animación, a lectura, etcétera, etcétera, que se celebran en Valencia, son moi prestixiosas. Este ano convidáronme a dar 2 obradoiros para mestras e mestres sobre poesía, e logo dictar a conferencia final de clausura das xornadas. Non podía decir que non, sinceramente non podía decir que non, o único que sinto foi que a miña muller me pode acompañar, e iso sinto moito porque eu me sinto moi inseguro cada día máis viaxando, porque un vai cumprindo anos. Bueno, ainda que non o parece, Non o parece. Non o parece. Pero é porque se baña todos. Sí, pero todos os meses si se baña todo. Pero o mes vindeiro cumpro 70, o sea, que quer decir que realmente espléndidamente elevados, Antonio. Moi ben levado. Unha persoa que se baña en Samil todos os meses do ano non pasan os anos por el. Así, E despois tamén está a Expoesía, que tampouco contaba con ela, pero resulta que este ano son unhas xornadas con feria de libros, con conferencias, con moitos actos. Este ano, o ano pasado dedicaron ao País Vasco, este ano dedíquenlle unha parte importante desas xornadas a Galicia e convidáronme a facer 2 actos, a ter 2 actos ali, e, bueno, pois tamén tiven que decir que sí. É na primeira semana de agosto, pero eu nunca fun a Soria, é unha cidade moi literaria. Soria está vencellada a grandes poetas. Antonio, eu estive 2 veces en Soria e as 2 veces nevaba, fíxate ti. Nevaba? Sí. Non fuches no inverno. Home, claro. No inverno, claro. Pois agora creo que caen os paxaros. Claro, que é unha cidade extrema. Efectivamente, pero claro, moi vencellada a poetas tan importantes como, por suposto, don Antonio Machado, que é unha referencia indiscutible para min e para moita xente, Gerardo Diego, e, por suposto, Becker, non? Son xente que está moi vencellado e o teñen con moito interese, queren que vayamos, queren que se fagan as cousas ben, e estou moi contento de ir. Falabas, antes se despedimos xa, falaba Antonio de que Antón é un gran divulgador. Antonio, ademais de ser un dos grandes poetas de todos os premios, Premio Nacional de Literatura, Vigas Distinguido, etcétera, etcétera, é un gran divulgador tamén. Sen dúbida. De feito, se eu divulgo algo, se eu son profesor, E grazas ao teu pai. na universidade ten moitísimo que ver pois con que el foi profesor e é profesor, porque nunca se deixa de ser profesor cando un o é, non? Aunque non exerza, pero el chegaba cos exames para corrixir dos seus alumnos, eu sentaba aí con el, entonces el corrixía e puña as notas, eu pensaba que iso era unha maravilla, e agora é o que menos me gusta, o de corrixir. Pero iso tamén me pasou a min. A min eso de poder poñer as notas cando eu tiña 12 anos, 11 anos, parecíame algo maravilloso, e despois co tempo que me decatei que é o peor do ensino en ese sentido, non? Pero, ben, é dicir, un dos momentos máis fermosos da miña vida dende o punto de vista literario, e hai uns cantos, foi cando el me presentou na Universidade de Tennessee, de Martin, ou de Tennessee en Martin, e tivemos unha especie de conversa con moita xente ali,
Iso para mí foi un punto fundamental. Hai 2 puntos cos meus fillos que nunca esquecerei. Un ese con relación ao meu fillo, porque que el me presentase, que el me introducise, que pudésemos facer unha serie de... Eso foi un momento inesquecible. E outro foi cando non a miña filla, eu estaba dando unha conferencia na Biblioteca Nacional, pois recolleu o Vigués distinguido. Que fose ela foi moi bonito para min, e que presentase uno dos últimos libros lendo poemas do meu libro. A verdade é que iso é moi bonito. Fue un testigo directo. Claro, por eso te lo digo. En primeira liña por iso te o digo. O fixo de maravilla. Entón, bueno, pues a verdade é que isto é moi bonito. Eles fan a súa vida, collen os camiños que teñen que coller, pero meu agarime, a miña admiración polo seu traballo, pola súa trayectoria, desde logo permanecen indemnes. Con que tema despedimos o capítulo de hoxe de CIES, Antón? Pois a primeira era a canción de Utan Mira, pois o que vai despedir é Visa from Rättvik, que é o mesmo, é a canción de Rättvik, que é outro lugar de Suecia. Non pensaban moito os temas, porque como son temas tradicionales non estaban aí a pensar nos títulos demasiado. A canción de tal sitio, a canción de tal outro sitio, pois esta é a de Rättvik. Pois nos despedimos aprendendo sueco incluso, hoxe. Visa é canción. Sí, visa significa canción. Eu pensaba que era visado. Visa significa pero canción. Non, é canción, sí. Fran é, sí, como en inglés from. Unha auténtica maravilla poder contar con xente como Antonio e como Antón en CIES, en CIES Podcast, e con Noa tamén, por suposto. Tiña moitas gañas de que Antón gravase un capítulo desde este estudio, porque o levamos facendo sempre pois o traverso de Skype, ademais coa diferencia horaria, cos horarios que temos nós tamén en CIES, cos horarios que ten Antón tamén en Estados Unidos, que é complicado, é dicir, poder concretar. Por eso é maravilloso que o se poida estar aquí. No vindeiro mes, na próxima entrega de Músicos Insólitos, virá con fados. É unha maravilla que Antonio, que sí seguiu colaborando durante todos estes meses, volte a este estudio que é o seu, que é a súa casa, é a casa de volos dous, de Noa tamén, por suposto, que tamén colabora con nós en varias ocasións. Así que un placer reencontrarme con vos no día de hoxe, polo menos por a miña banda, por suposto tamén por parte de Guada. Tamén. Estamos felices nun capítulo onde intervén tamén no arranque Iba Ferreiro, quedou todo en casa no día de hoxe. Querido Antonio García Teijeiro, ata moi pronto, non viases tanto. Non, eu quero viaxar o menos posible, polo menos hasta que subile a miña muller. Despois con ela moi moito máis tranquilo aos sitios. E dende logo o que sí teño que decir é felicitarvos, porque o abano que presentades cada semana de actividades, de persoas, de espazos e tal e cual, creo que están contribuindo a facer deste Vigo un pouco máis cultural e moito máis afectivo. E iso agradecese sobre todo nestes momentos en que o periodismo, o xornalismo a outros niveis está un pouco cloaqueiro. Isto di Antonio porque é amigo noso, No. Antonio García Teijeiro, Antón García, que non pasen 3 anos, Non, para min é unha maravilla estar aquí, porque xa sabes que para min a radio é o medio de comunicación. O que a mí máis me interesa, o que máis me gusta, o que fixen durante anos é voltar a un estudio de radio. Bueno, para min é algo increíble, porque claro, sempre facemos isto, levántome a 6 ou 6:30 da mañá para facelo a través do Skype e tal, e iso non é o mesmo. Estar aquí con vosco en persoa, ver onde traballades, pois agora xa me dá unha visión diferente do CIES Podcast e voltar ao estudio, pois para min dame xa máis ganas de voltar á radio nos Estados Unidos, a ver se algún día podo. Bueno, polo pronto aquí, a próxima vez que volte, ainda que teña que ser a distancia, o vai facer cun fado, así que estou xa encantada. Antón, moitas gracias pola visita. Moitas gracias a vos, un placer, tanto dende Vigo como dende os Estados Unidos. Eu sigo vos, será para min sempre un placer colaborar con vos. Esta é a túa casa, xa sabes.